Listo. Bueno, estamos co presidente da Federación Galega de Fútbol, un ano máis, na Gala de Fútbol Galego. Este ano o fútbol galego, malia o descenso do Deportivo, un éxito. Sí, evidentemente foi unha mágoa, como ben dís, o tema do Deportivo, pero hai que entender que mantuvo o Celta. Pensar tamén que o ano anterior non tiñamos ningún. Consolidouse de alguma forma o Lugo en segunda. Seguro que o Ferrol se vai consolidar na segunda B de para arriba. O Ares tamén parece consolidado, o Luxo tamén parece consolidado. Temos tres equipos agora en terceira división que presumiblemente van a subir os tres, e se non dous, prácticamente seguro. Cuestión que se subían os 4, eu creo que non se recordan subir os 4 equipos, se subiu o Ferrol e agora están a punto de subir os 3. O sea que sería un éxito. E despois, non só no fútbol, incluso en fútbol sala, ahora mismo somos a primeira potencia de España. O sea, temos máis equipos que nada, a nivel tanto masculino como femenino. Por lo tanto, bueno, foi un ano bon, sempre se pode mellorar, é evidente, pero é para estar satisfeitos. A veces, para que se mellore menos, sempre non é outra cosa, o mellor deixalo como está. Efectivamente, cando se intentan fazer moitos cambios, a veces sale mal, e, por lo tanto, pois, bueno, tamén hai que, ainda que onde debe ter sempre a ambición ten que ser, nunca pode ser desmedida, por lo tanto, eu creo que podemos calificarlo como unha tempada máis, federativamente falando, unha tempada máis de crecemento ou de decrecemento na Federación Galega de Fútbol. Vamos a ver, se miramos polo número de fichas, que, por decir algo, cales son as primeiras en España, lógicamente son as que máis fichas teñen, como é Andalucía ou como é Cataluña. No caso concreto de Galicia, estamos nestes dos últimos anos, debido á crisis crea, e como realmente non fomos agora os clubs deste tipo, desde terceira división hacia baixo, o gasto máis importante que teñen é a mutualidade. Que moi cara a mutualidade, vamos a empezar a... Claro, é todo o que temos que pagar, pero hai que ver que, por exemplo, un club de terceira paga en torno aos 10 euros mes. Claro, que hai que comparar con calquer seguro privado, hai moitos que temos seguros privados, e ver canto pagamos, e canto temos. O sea, evidentemente, pode ser caro por club, pero é evidente que é unha insignia. Por 10 euros cada mes, que atención podemos ter? Estou falando xa dos clubs de terceira, 10 algo. Os demais incluso bastante menos, por tanto, hai que añadir ademais que partimos con unha deuda importante, ese é o gasto máis importante. Como gasto importante, dos maiores de 16 anos en adiante, non crecemos, estamos estabilizados, pero máis ben eu diría que ao mellor 200 menos que a temporada anterior, por exemplo. Sin embargo, onde se crece en rapaces nos pequenos, de menores de 16 anos, temos exactamente, tomamos esta temporada 31.400. Aí sí crecemos, porque é evidente que, claro, como a Federación paga o 50% do recibo arbitral e ao mesmo tempo a mutualidade está no seguro este xogada, francamente máis barato participar, e, por lo tanto, aí é onde crecemos, e crecemos menos no gasto do fútbol, que é un poquinho máis caro participar. Vamos a falar de competición. Este tema que pasa moito no fútbol base, tradenos un poquinho máis tal. Arrastres, non arrastres... É complicado, pero non hai outra fórmula, porque senón os grupos poderían ser indeterminados. Podría haber, por decir algo, se non nos fijamos en eso, e hai arrasa, pois tamén podíamos, por decir algo, podíamos ter grupos de 25 clubs, e realmente, salvo excepcionalmente, non se poden ter máis de 20. Excepcionalmente, ao mellor, por algunha causa que non este previsto no regulamento, pois podría haber ao mellor 21 ou 22. Pero, buscase sempre a máxima competición, pero claro, máis de 20 clubs son 38 partidos, e se non serían as ligas, habría que empezar algunha liga non pararía, se metemos máis desos clubs. Que pensar que, por exemplo, os calendarios fanse sempre pensando nas fases finales, que temos que chegar aí, por exemplo, en terceira división, teñen que todas as comunidades chegar ao mesmo tempo para xogar eso. Claro, eso está pendente de ascensos e descensos. Eu sei que é un tema non é agradable que un club teña que esperar desde que acabou a competición hasta cerca de... Hai clubs que están hoxe xogando 3 partidos seguidos, hoxe e mañana pasada, por ascensos de... Dase circunstancia, pero non é posible acometerlo de outra maneira. O sea, de feito, aceptamos sempre todas as propostas dos clubs, pero hai competicións que non dan máis de sí, o sea, que non queda moito máis nivel. Despois, tampouco as provincias son homogéneas, o sea, non hai os mesmos grupos en todos, por lo tanto, é moi difícil de casar. Temos sempre, non levo directamente, pero temos un vicepresidente, un Vázquez, unha comisión no fútbol aficionado, que se reúnen moitísimas veces e que están traballando ao reo. Eu creo que, como norma, a satisfacción dos clubs sempre hai algún descontento, pero
por tocar temas, está claro que a Federación Galega de Fútbol nestes últimos anos tamén, algunhas cousas tamén antes da súa chegada, outras posteriores, cousas boas, pero imos tocar os temas que máis un pouco lle preocupan a xente, porque estas entrevistas pouco se fan, entón vamos a tocar un pouco o tema tal. En Pontevedra reclámase todavía unha explicación da suba das tasas arbitrais con respecto a outros equipos da zona Lugo, Ourense, que teñen unha diminución dese gasto arbitral. Non hai tal suba arbitral. O que se fixo, en aquel momento eu recordo que na campaña electoral decían todos os lados o da unificación do recibo arbitral. Sí. En todos os sitios era moi aplaudida esa medida. Sin embargo, despois, cando puxemos en marcha, era aplaudido por uns e non tanto por outros. Por qué? Porque se o colegio arbitral, pois, por decir algo, estamos en Santiago, está en Santiago, os clubs de Santiago pagaban moi pouco, porque non tenían que pagar dieta, os árbitros, e o desplazamento era mínimo ou non existía. En cambio, os clubs alejados tiñan que pagar máis. Entón, o que fixemos foi ni máis ni menos que mirar canto costa o arbitraje, por decir algo, en segunda autonómica. En todo, sumando todo, Lugo, Ourense, Pontevedra, Coruña. Canto costa? Tanto. Pois iso que se dixe, cantos clubs participan tanto de Vigo entre todos? Eu creo que é o máis xusto. Se pagan exactamente o mismo. Un club de Lugo que un club de Ourense ou un club de Pontevedra. Todos exactamente igual. E máis. Agora estamos pedindo a maioría, evidentemente iso foi unha medida contestada, non se día, polos clubs que lógicamente que subían, viñan exemplos como era o Barco, que en primeira autonómica pagaba casi como un club de terceira división, e así embargo os de Ourense, claro, dinche, non, é que temos que ir ao Barco, entón había que imaginarse ao Barco cantas veces ten que vir a Ourense, o sea, hai unha descompensación total en ese sentido. Entón, nós simplemente todos os clubs pagan o mismo en todas as categorías, pero máis, agora, non agora, xa desde fai un tempo, o que nos piden é que tamén unifiquemos as categorías inferiores. Hoxe por hoxe non podemos levarlo a cabo porque suporía unha subida para algúns clubs que sería insoportable. O que estamos intentando é que con algúns fondos federativos, incluso, bueno, falamos con algún Celta concretamente, xa nos do que pretendíamos, xogar un partido, pretendíamos e pretendemos xogar un partido a beneficio do fútbol galego, do fútbol base, entre o Celta, a poder ser o Celta e o Deportivo, porque en Galicia son os equipos máis taquilleros. O Celta xa nos dou ok, está disposto a facerlo. Co Deportivo non falamos todavía porque en estes momentos, lógicamente, o presidente está a cabeza en outras cousas que son moito máis trascendentes que iso. Tan pronto se clarifica un pouco a situación, falaremos con eles. Desta forma, con esos posibles ingresos dese partido, poderíamos tender á unificación. E é o que queremos facer, desde logo. Non sei se será un pouco antes ou un pouco despois. Se poderia fazer hoxe, será o seguinte año. Pero estou seguro que en moi poucos anos o arbitraje estará unificado en todas as categorías. E parece non máis xusto todos os equipos que paguen igual por todo, por mutualidade, por fiches, por arbitrajes, que son os gastos obviamente que ten un club. Aparte, despois, lógicamente, o vestuario e tal, pero aí se lava máis, lava menos, compra máis calidad ou compra menos calidad. Hai temas tamén importantes a tocar, temos 5 minutos escasos para tocarlos, vamos a pedirle a maior das brevedades. Outro tema é que nas categorías nacionais de fútbol acompañan a primeira, a segunda división B e máis a terceira división. Galicia está na terceira división en moitos aspectos. Un deles, hai moita queixa que hai persoas non tituladas sentadas en banquillos de fútbol. Outro deles, a nivel arbitral, que os árbitros todavía non teñen instalados os ordenadores nos campos de fútbol, como pode ser a Federación, a Primeira División, falamos de Cataluña, falamos de Baleares, e incluso tamén podemos falar de a Federación Andaluza. Por tanto, aí Galicia ten moitas asignaturas pendientes, e Galicia está nun momento, digamos, perdón as expresiones militares que sea un pouquinho forte, pero de vergoña a nivel do resto do Estado español, pero sí que é certo que hoxe por hoxe parece un pouquinho irrisorio que non haxa xente titulada nun banquillo. Vamos a ver, son dúas cosas. Por un lado, o tema dos banquillos. Este ano houve sancións importantes a entrenadores de categoría nacional, bueno, clubs de categoría nacional que teñan algo de ser titular. Ese é algo que, lógicamente, parte do Colegio de Entrenadores e dos outros principales. Unha asociación, como pode ser a Federación Balear de Fútbol. No fútbol base, que é un pouquinho máis sangrante este tema. Categoría infantil, de infantil para baixo. Unha persoa que non ten o título de monitor de fútbol base non se pode sentar un banquillo. Se non o presenta o equipo, un tipo con esa titulación, 3 puntos menos de entrada nese partido. Sí, pero bueno, pode haber moita picaresca porque si se pode sentar outro e poñer o título outros campos e dije outro. Pero sabemos que esa picaresca non será aquí. Hubo sancións importantes de base